Xa levo aquí 15 meses e creo que ao final estou completamente adaptado. Xa empezo a ser unha cara coñecida aquí, eu tamén xa coñezo a todos os que traballan aquí e con todos hai bo rollo. Xa son 200 días entre adestramentos e partidos que pasamos por aquí e bueno, estou como en casa. Si falamos do deportivo, pois ao final estou cun equipo de nivel, con bons xogadores, nunha liga de rendemento como é o xuvenil de Liga Galega. Tampouco podo pedir moito máis, sobre todo pensando no meu proceso de mellora de aprendizaxe. E se o levo ao personal, pois a familia tamén a teño contenta, que estou ao lado da casa, así que os 2 anos o balance é positivo. O plantel deste ano, que é un plantel moi numeroso, foi moi fácil traballar desde un principio. A verdade é que ao final o plantel está composto por casi todos os xogadores que levan unha traxectoria aquí no club. Quitando 3 xogadores, diría eu, pois ao final todos teñen unha permanencia no club tampouco che podo decir exactamente, pero de 3 a 7 anos. E ao final estes xogadores veñen cun bagaje de cultura de adestramento, de ser competitivos, de pertenecer ao grupo, sabes, é un grupo unido, e iso ao final pois facilítanos as cousas. E por ese camiño foron todas facilidades. Despois, en canto ao nivel ou a calidade dos xogadores, hai xogadores de moito nivel, moi bons xogadores, outros que teñen que ir mellorando, bueno, aí está parte do traballo con estes rapaces. Pois todos os 14 xogadores que suben de cadete de división de honor, pois é a base. Hasta ahora, pois imagínate, a estadística ao mellor pode estar no 11 titular de cada unha das 9 xornadas que levamos, pode haber unha media de 8 xogadores desta base. Hasta un partido que houbo 10, o sea que realmente é a base, pero bueno, é unha base moi sólida, polo que che decía, veñen cun traballo atrás de ao mellor no club de hasta 7 anos a gran maioría. Por encima é un grupo moi unido, que leva moitos anos xuntos, e que ao ser tan unidos é un grupo sólido, un grupo con diferentes niveis, pero con calidade, o sea que por ese lado pois estamos ben cubertos. En canto aos 3 xogadores novos que temos, pois si lles falta ese punto, tanto de adestramento como de competitivo en algunhas situacións de xogo que poidan ter os outros, pero ao final son 3 xogadores que cubren carencias que tiñamos, como por exemplo os porteiros, que tiñamos un déficit que estábamos sen porteiro, e ao final temos porteiros de calidade que ademais viñan da mesma categoría. E no caso de David Pereira, un xogador que ao final é diferencial, deste tipo de xogadores que che pode desatascar ou resolver un partido. Pois a día de hoxe, pois eu creo que xa estamos estabilizados, que non temos excusas para traballar, porque ademais levámonos todos ben, entendémonos, falámonos, non hai problema. E se chegou un por un o que aporta, non me quero olvidar de David, que empezou el con nós, ademais era un rapaz de Carballo que estuvo nas escolas, preparador físico, que ao final marchouse de Erasmus a finales de setembro, estuvo agosto e setembro, pero que foi un flechazo desde o primeiro día ca plantilla, que se entendía cos rapaces, que aportaba moita frescura, que empuxaba moito, un traballo fantástico. E agora, despois tuvemos aí un período onde foi un poquinho de incertidumbre, que ao mellor hasta incluso podemos transmitir aos rapaces, porque estábamos buscando PF, estaba eu solo moitos días, pero ao final veu Damián, que é un preparador físico especialmente formado, con moito coñecemento, que o matiz é que ven de atletismo, máis de hóquei. Estamos ao mellor nun proceso de adaptación, tanto el a nós como nós a el,
pero, por exemplo, a nivel da portación, pois, vennos con técnicas de carreira, descubríndonos movimentos, o mellor malos movimentos que fan os rapaces á hora de correr, de traballar, forza, o sea que moita aportación por ese lado. Despois temos a Iván Garri, do primeiro equipo, que desde o primeiro equipo foi todo compromiso, todo participación. Ao final, Iván Garri, ademais de toda a súa experiencia e coñecementos como adestrador, que xa leva uns anos adestrando, pois aporta moito a nivel referente como por os rapaces. Mismamente lle demos unha charla onde el lle comentou a súa experiencia na idade dos rapaces, onde estaba, como chegou a vivir do fútbol, que, bueno, que hai máis realidades co fútbol profesional, e podes vivir do fútbol, comentoulle como chegar, destacando valores e todo isto. Bueno, por exemplo, sin ir máis lento, outro exemplo que che poño, onte ao final do adestramento quedouse con un grupo de rapaces para golpear, para enseñarlles a golpear mellor, o sea que por ese camiño, bueno, aí o que temos. E por último, a Diego, que é o noso delegado, que é un perfil moi idóneo para delegado, 16 anos de árbitro, e ora delegado noso, que ademais é un rapaz espectacular, da máxima confianza miña, o sea que, como che dicía, creo que agora mesmo non temos excusa para traballar e levar ese proceso de evolución dos rapaces a obxectivos. Cos coordinadores, basicamente, sobre todo é con José Abelenda, que é o coordinador da nosa etapa. Con el, pois, vai sonar un pouco a peloteo, que non é, pero é que é todo facilidades, porque, mira, ao final, ten unha disponibilidade brutal, hai días que falo máis con el que ca familia, moi cercano a nós e aos xogadores, que eso tamén nos axuda, porque, por exemplo, no meu papel de adestrador, moitas veces tens que facer de poli malo, entre tantas personalidades e tantos xogadores, sempre hai conflicto, el podes acercar ao que eu non son capaz de chegar. Despois axúdanos en todo, comenta en todo, se fai falta grábanos, o sea que, bueno, con coordinación a relación é estupenda, tanto do corpo técnico como de todos os xogadores que os coñece e adestrou incluso, e facilítanos moito. Bueno, a min o formato é o que máis me gusta, sin duda, porque son competicións largas. A min, que me gusta moito a competición, pois xa me gusta que sean largas, porque ao final é unha carreira de fondo, a regularidade, o traballo, e sobre todo estamos adestrando a rapaces xóvenes, e aí sí que entra todo o que é o proceso formativo, procesos de adaptación, bueno, todo ese tipo de plataformas de desarrollo, e aí é onde necesita ese tempo. Por lo tanto, unha competición como esta, que se vai a 9-10 meses, a 38 xornadas, sempre favorece ese desarrollo, vale? En canto ao grupo que nos tocou, o Grupo Norte, a estas alturas, que vai un cuarto da temporada, pois encontrámonos 4 escalóns de niveis, 3 equipos moi superiores que van a pelear polo ascenso, creo que polas 2 plazas de ascenso entre eles, salvo novedad, que se pasean pola liga na maioría das xornadas. A maioría das xornadas golean, ao mellor outras teñen máis dificultades, pero nas maiorías golean. Despois hai un grupo de 4 ou 5 equipos bons, con bons xogadores, ben entrenados, ben preparados, e aí é onde aspiramos a entrar. Agora mesmo encontrámonos nese grupo, e a nosa aspiración é estar aí. E a partir de aí ven un pelotón de equipos medianos. Para finalizar, 2-3 equipos que de momento pois non dan o nivel da categoría. Ao final, o grupo como vai a ser? Pois pelea por estar entre ese grupo, os 3 de arriba pelea entre eles, os outros, ese grupiño por estar mellor posicionado cerca da cabeza. O pelotón este de medios é onde vai haber máis chicha, porque ao final, tal e como se está presentando a nacional, pode haber hasta 2 arrastres, podémonos ir a unha competición onde
salvarse pode ir a 40, 50 puntos, e aí, pois, ao final, podes te meter en problemas sin darte conta. En canto a este inicio de temporada, pois, temos que miralo en diferentes ventanas, bueno, a primeira e a segunda ventana, ou a segunda e a primeira, que teñen que ver que a posición que ocupamos, nós, que somos un xuvenil B, que ao final estamos para cubrir necesidades do xuvenil A. Por esa parte, pois, desde un principio con Nacho máis o seu equipo, pois o feeling foi desde o primeiro día, son unhas persoas que nos facilitan moitísimo, que son comprensivos con nós, e creo que nós con eles, así que aí o balance é inmellorable. En canto a segunda ventana, que tamén é importante, que é o proceso de mellora de xogadores, de evolución de xogadores, estamos en un bo camiño. Nos trouxémoslle propostas novas aos rapaces que aceptaron desde un principio, e aínda que a veces haxa, pois, períodos de que parece que as cousas non saen, pois a predisposición por eles é perfecta, e estamos vendo melloras e estamos evolucionando ben. E na última mirada que temos aquí como xuvenil B, que sería a competición, que tamén é importante, pois o balance é de victorias máis que de derrotas, o sea que estamos ben. Si é verdade que algunha victoria máis algunha derrota si nos importa un pouco, non podemos perder de vista o como perdemos ou como gañamos, pero ao final é parte do proceso de aprendizaxe e creo que nos vai a servir. Empezamos a competición, pois, con victorias, algunha derrota que sí que non nos deixou bo sabor de boca, pero ao final estamos en unha posición privilexiada porque estamos no grupo de arriba, estamos con máis victorias, que ao final as victorias, sobre todo en 3 semanas, sempre nos facilitan todo, e creo que ese camiño, ese proceso que temos que levar, creo que vai polo bo camiño. Está claro que, sobre todo o martes, cambia bastante a derrota da victoria, pero bueno, ao final intentamos que todo sea parte, o sea, que hai que saber gañar e perder, e nin facer un drama, nin facer unha festa, sino que ao final ten que ser o proceso e ao final sacas tanto da derrota como da victoria. Como te dicía antes, depende do como perdas e como gañes vai ir un pouquiño a semana. Así, bueno, hasta ahora estamos polo bo camiño. Bueno, pois o Ribadeo ven ahora mismo ven nunha dinámica bastante mala. Está terceiro pola cola con 4 puntos e, sobre todo, con uns números moi malos fora de casa, que precisamente veñen as Eiroas. Do Ribadeo espero un equipo que ao final teña dificultades, pero si me espero un equipo que teña xogadores de terceiro ano, que sea físico, por ese camiño. As referencias que nos chegan, tamén algún informe, vai por aí tamén. Do partido espero que sea un partido que sepamos xogalo, porque ao final estes partidos hai que saber xogalos, non entrar en relaxación, saber competir, disfrutalos, porque ao final é un equipo que ao mellor podemos someter e podemos chegar a facer o noso fútbol que queremos, e vai un pouco por aí o plan de partido. Indispensable sumar máis 3, gañar o partido para non seguir nesas posicións altas, e máis sobre todo, bueno, porque ven un rival dos débiles, vai aí, calquer cousa que non sea sumar máis 3, pois sería unha pequena decepción e habría que analizar. Absolutamente, aparte de que ao final todo se contaxia no campo de fútbol, os ritmos, as dinámicas e tal. Ademais, o que falamos antes, contamos cun grupo moi xoven, que ao final están aí moitos xogadores de primeiro ano que en relación aos xogadores de terceiro ano teñen un déficit de kilos e de forza, de centímetros, e, bueno, temos que intentar minimizar todo o que nos poida perxudicar, o que che decía, leválos ao noso terreno, disfrutalo,
disfrutar estes partidos, que ademais despois cheganos aí unha serie de partidos da parte alta da tabla. Pois o plantel chega ao completo menos 2 xogadores lesionados, que son Mario máis Adri. Hai disponibilidade total, ánimo total, e gañas igual.